A Mal en Ruta aterrará a vindeira semana na cidade de Pontevedra, do 3 ao 8 de setembro. Trátase dunha cita que achegará a cidade unha escolma do Festival Euroárabe Amal, concretamente 6 longametraxes, 3 de ficción e 3 documentais. Unha cita que neste ano chega baixo o lema "E ti por que loitas?", 15 anos facendo do cine a nosa forma de cambiar o mundo. E en base a ese lema se seleccionaron as películas que "E ti por que loitas?". Polo tanto, neste momento, creo que moi acaído ese lema, porque hai moitas loitas abertas, loitas non sanguinarias en Occidente e si sanguinarias en Oriente e na zona árabe, pero, en definitiva, loitas, e eu creo que esa pregunta é moi pertinente, é algo que nos temos que empezar a preguntar todos e todas para ver, bueno, para dar un pouco resposta e enfocar a nosa vida. Dende o Concello animan a todo o mundo a participar neste Amal en Ruta, pero especialmente os mozos e mozas da cidade. Entón, a mí me parecería moi importante que a xente nova se achegara e que vira como é a realidade moi perto daqui, porque o planeta é pequeno para os que somos, non? Polo tanto, eu fago un chamamento á mocidade e a que se achegue esta semana ao principal e que disfrute con un cine diferente. As 6 proxeccións comezarán ás 9 da noite no Teatro Principal e a entrada será de balde ata completar o aforo.